benvidos a esta Mostra Folclórica Internacional na súa 34ª edición. Como se adoita decir, parece que foi onte cando empezamos e fai 33 anos. Edición número 33. Todos os que andábamos na organización éramos un pouco máis novos, un pouco menos experimentados, igual de devotos que agora, pero estes anos produciron esa maravilla da experiencia que nunca será abondo valorada e que compensa calquer outra merma que o tempo poida producir. Edición número 34. Quinto día xa, quinto día é definitivo. O primeiro día foi o desfile, o segundo a mostra folclórica infantil, o terceiro música folk, cuarto onde o impacto de México, o impacto do recital de México que durante hora e media nos amosaron a fermosura daquela terra, a herdanza do pasado español, a imbricación das dúas civilizacións e a forza e o corazón que respira este grupo. E hoxe Mostra Folclórica Internacional con grupos de Argentina, Siberia, Indonesia, Venezuela, México e España, dous de España, con os danzas de Ronda e, naturalmente, grupo organizador Aguas da Terra de Viveiro. Imos facer unha viaxe alrededor do mundo. As viaxes alrededor do mundo nosas empezan e rematan en Viveiro como corresponde. E empezamos polo grupo noso, por Vaguas da Terra, con esta demostración de forza que fai desde hai 30 e tantos anos, con centos e centos e milleiros de rapaces e rapazas que se convirten en homes e mulleres dedicados á cultura popular. E xa que somos devotos da música e da palabra, empezamos con verbas. Son verbas garimosas que nos traen, como sempre, os nosos, os de Vaguas da Terra.
Parodiando a cita histórica, habría que decir que desde o alto deste escenario 54 anos vos contemplan, pero tamén hai que decir que vos estabades contemplando o froito de 54 anos de traballo que cumple este ano Vaguas da Terra. Naturalmente que esta non é a xeneración original, varias xeneracións se foron sucedendo, algún membro da máis veterana xeneración está mesmo na fila de autoridades, pero este é o froito da continuidade do traballo do esforzo de Vaguas da Terra e da viveza. A fin de contas son unha bandeira cultural de Viveiro que ondea por todos os ceos do mundo. E despois de Viveiro viaxamos a Argentina, que tampouco é tan difícil. A fin de contas, coa Argentina a Galicia únenos razóns que o corazón sí que entende, e entón podemos irnos a Argentina sin o menor esforzo. Ven a continuación a compañía artística Sentires da cidade de Córdoba, Argentina. A compañía inclúe músicos e bailarines de diferentes cidades e provincias vencellados polo ancello de desenvolvemento artístico do seu máis importante ben cultural, da súa historia. Ten viaxado por Italia, España, Francia, Portugal, Holanda, Bulgaria, Ecuador, Colombia, Polonia, Alemania, e van nos ofrecer nesta primeira parte tres danzas que teñen auténtica resonancia, ainda que a veces non teñamos conciencia clara do que significan, porque son a zamba, o malambo e a chacarera. Son nomes que perfectamente temos asumidos como argentinos, como propios e como musicais. Bueno, resulta que a zamba dícennos que é un xénero folclórico, un bailable como danza argentina, e refírese ao término coloquial que se aplicaba ás mestizas que descendían de indio e de negra. A danza estaba diseñada para seducir ás zambas, daí o seu nome. Malambo é a danza tradicional argentina que pertenece á música tradicional que do sur, ou sureña nacida nas soedades da Pampa. É unha expresión que carece de letra, unha música de bombo, leguero e guitarra. As mudanzas que se producían no baile ou destrezas nas pernas dos bailaríns presentaba o contrario como desafíos, e era o que debía reproducir cada bailarín. Remata con dous homes frente a frente, zapateando alternativamente hasta que un deles aparentemente se dá por vencido. E logo a chacarera, a danza do Chaco, da rexión do Chaco. Parece ter nacido no século XIX en Santiago del Estero. O seu orixe histórico descoñécese. A chacarera notase cunha grande influencia africana, sobre todo no ritmo. Así pois, veñen xa Compañía Argentina de Danzas Sentires con zamba, malambo e chacarera. Yo vivo en medio del monte. Hacha, machete y sudor. Mi sangre se va quemando bajo los rayos del sol.
solo germina el amor. Que nunca falte la zapa gritando, cantando, cantando. Pañuelito arriba, como los palomas, salen de corazón. Pañuelito arriba, como los palomas, salen de corazón. Sentía como ella bailaba, los ojos ariscos del gaucho. Y la siempre viva, que la samba, así se muere el amor. Y la siempre viva, que la samba, así se muere el amor. Miren lo que hace la samba, solo germina el amor. Desde la alegría, como quienes saltan, alegre, cantando por un corazón. Canta la alegría, como quienes saltan, alegre, cantando por un corazón. Decididamente todas estas intervencións nos saben a pouco, porque é todo tan sintético que temos que ofrecer nuns minutos todo un panorama amplísimo da cultura dun país. Pero hai unha segunda parte. Esta é a primeira das intervencións dos grupos e na segunda parte poderemos recrearnos de novo contemplando o que nos ofrezan da súa múltiple capacidade expresiva. Ben, a continuación, cambiamos de país, de continente, de cultura, de civilización e pasamos a Indonesia. De Indonesia o grupo Folk Dance Ensemble Paramadina, procede de Yakarta. O grupo formouse en 2009 e está formado por estudiantes da Universidade de Paramadina na cidade de Yakarta. Queren proporcionar aos estudantes con un interés e talento para aprender os bailes folclóricos históricos de Indonesia, aínda que de feito tamén aprenden bailes contemporáneos e instrumentos de música popular como unha forma de manter
vivo o patrimonio cultural do seu país. E no plano internacional teñen sido xa galardoados con numerosos premios representando a Indonesia en Dubái, en Francia, en Polonia, en Portugal e en España. Nesta súa primeira intervención vainos ofrecer a que se chama Saman Dance, é a danza das 1000 mans. Procede da cidade de Aceh. Grupo Paramadina de Yakarta, Indonesia. No sé qué parece. Así. Ahí. Se me fue la hora. Oye, no sé qué parece.
Foi a actuación do grupo Paramadina de Yakarta, Indonesia. Veñen a continuación. Bueno, primeiro, permítame mencionar que se é posible celebrar, pois eso, 34 edicións da Mostra Folclórica Internacional como esta, é posible gracias ao apoio de institucións como o Concello de Viveiro, a Xunta de Galicia a través da Secretaría Xeral de Cultura, a Deputación Provincial de Lugo, o Ministerio de Cultura e outro gran número de institucións colaboradoras entre as que está ámbito cultural del Corte Inglés. Pero aparte deses apoios institucionais, non falta unha conxunción de entusiasmos. O entusiasmo que se produce no escenario por parte dos actuantes e o entusiasmo colectivo que rebosa Viveiro en esta mostra folclórica, como podemos comprobar en esta Plaza Pastor Díaz, chea a rebosar, pero se algún día se fai o reconto de xente que cabe na Plaza Pastor Díaz, habería que contar as franxas paralelas que están nas partes laterais e as conxuncións coas rúas que aquí desembocan, porque desde que é posible divisar o escenario hai xente contemplando esta mostra. Ben, Venezuela. Compañía Nacional de Venezuela, por unha parte Danzas Guanaguanare e por outra o grupo musical Guazabara. Teñen un cuarto de século de existencia, teñen detrás de sí toda a forza expresiva, o color e o calor venezolano. En esta primeira parte vannos ofrecer parranda, costa e sabor. É unha danza representativa das costas centrais de Venezuela con tendencias africanas que é unha mostra das festas tradicionais na honra de San Xoán Baptista e que se caracteriza como é lóxico nesta terra por ser moi ledas e coloridas. Compañía Nacional de Venezuela, Danzas Guanaguanare e grupo musical Guazabara. Sí. Bye bye.
Despois da participación da Compañía Nacional de Venezuela veñen os membros de coros e danzas de ronda. Naceron no lonxano 1950. Eran 20 persoas que cometeron a idea, que levaron a cabo a idea e a cometeron a obra de construir un grupo que levara memoria dos bailes tradicionais e os espallara por todo o mundo. Logo, en 1981, constituíron a Asociación Cultural Folclórica A Bulbeca, que chegou a ter xa 600 alumnos en bailes folclóricos e flamencos. Desde hai 32 anos, nas festas de Pedro Romero, no mes de setembro, organizan as galas folclóricas internacionais que aparecen como a máis antigua manifestación folclórica de Andalucía. Nela, lóxicamente, participou xa Paguas da Terra. Na previda das súas actuacións teñen, en primeiro lugar, os Praniños de Cance, Jerez, e logo unha farruca. Farruca, que é un cante flamenco que ten a súa raíz en Galicia e que o grupo de ronda montou especialmente para o pobo de Viveiro. Todos os que aquí estamos formados hoxe o pobo de Viveiro. Para todos nós, esta farruca de coros e danzas de ronda.
Treiro, treiro, treiro,
Esta foi a farruca dos coros e danzas de Ronda en homenaxe ao pobo de Viveiro, precisamente con motivo desta mostra folclórica internacional. Hai moitos anos, cando éramos pequenos, coidábamos que Siberia era o lugar máis frío e máis lonxano do mundo. Logo os tempos e a literatura encargáronse de demostrarnos que tiñamos razón. Pero viaxentes con corazón, como podemos comprobar en esta viaxe que estamos facendo alrededor do mundo, e hoxe aquí temos a Compañía Estatal de OMS de Siberia, fundada hai algo máis de medio século, 50 anos, e que se centra na tradición daquel inmenso país. O carácter original do folclore de Siberia exprésase nas coreografías, nas cancións, na música. Promove este conxunto en todo o mundo, non só as cancións rusas, senón tamén composicións musicais de autores modernos e de todos os tempos. En esta primeira actuación, este grupo que ten participado en numerosos festivais internacionais en Rusia, no estranxeiro, en Rumanía, Alemania, en Corea, en Australia, Grecia, Chipre, Israel, Gran Bretaña, Francia, Estados Unidos ou México, van nos ofrecer un tema puramente siberiano. É un baile cosaco, baile das espadas, máis unha canción que se titula No vueles, ruiseñor. É a Compañía Estatal de OMS Siberia, para demostrar que no país máis frío do mundo pode haber tanto calor como hoxe aquí nos demostran. Как на грозный терех, на высокий
México. Un como cabeza de familia sabe que non se pode facer distingos entre os membros da unidade familiar. Pero México é México, e tuvemos onte durante hora e media facendo aquí unha exhibición de poderío que nos deixou eléuticos a todos. E entón, pois presentamos a México dicindo que a cuarta vez que veñen a Viveiro en estas 34 edicións, e é por algo. Conocímolos alá por 1986, cando viñeron a primeira vez. Conocimos o seu director, Rafael Zamarripa, un home venerable, de pelo blanco, de gran forza interior e aparentemente exterior tamén, e quedamos conquistados por México. A partir de aí volveron outras dúas veces máis, este a cuarta, pero tamén que viñeron e foron galardonados a Expo Sevilla 92, a Olimpiada Cultural Atlanta 93, a Expo Hannover do ano 2000, actuaron no Vaticano e foron recibidos polo Papa, e onte confirmáronse aquí na Plaza Mayor de Viveiro como un conxunto entrañable, magnífico, que vibra e fai vibrar coas súas actuacións. Un fragmento do que onte puidemos contemplar, por certo, a plaza estaba como está hoxe, abarrotada e con ese calor que todos emanamos cando estamos contentos. Ofreceronnos onte, entre outras cuestións, Veracruz, que é unha exuberancia de calor e de jolgorio, un taconeo interminable e exquisito dos jarochos do Porto, onde os músicos e os bailaríns se mezclan e se confunden nunha festa que parece eterna. Son os membros da Universidade de Colima de México. Aquí están xa.
unha segunda, temáticamente exactamente igual, ainda que con todas as variedades infinitas que o folclore permite, un intermedio de Vacuas da Terra. Pero antes, permitidme facer mención de quen nos acompaña hoxe, aparte de todos vós que compoñedes ese núcleo que globalmente chamamos Viveiro, porque hoxe Viveiro son os que aquí viven ou os que aquí acuden como visitantes asiduos ou mesmo por unha sola vez atraídos pola mostra. Temos que mencionar as autoridades presentes que están non só cunha representación personal, sino tamén unha representación institucional. Está connosco Melchor Roel, alcalde de Viveiro, Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia, José Manuel Balseiro, secretario do Parlamento de Galicia, Pablo Fernández Asensio, xefe territorial de Pesca, Antonio Boneu, director do Instituto Galego da Vivenda e Solo, César Aja, director de Traxan, Antonio Nores, director provincial da Seguridade Social, Jaime del Olmo, diputado no Congreso, Lara Méndez, vicepresidenta da Deputación Provincial de Lugo, María José Salgueiro, que é viceconselleira de Administración e Goberno Territorial en Castela León, Ismael Rego, diputado autonómico, Ramón Pernas, escritor e director de ámbito cultural de El Corte Inglés, coa súa muller Milagros Frías, tamén escritora, Carlos Nuevo, cronista oficial de Viveiro, Óscar Soto, magistrado, e deixei para o final en esta improvisada crónica de xentes que non respeta o protocolo porque foi feita un pouco a ollo do que estábamos vendo desde o escenario a Rafael Maldonado, que é a máxima autoridade de todo o que vemos aquí, que é o presidente de CIOF, a organización dos festivales de cultura en España. Temos xa vía libre para este intermedio. O intermedio, prólogo, epílogo, corresponde a Viveiro, intermedio corresponde a Viveiro. E hai unhas pezas tradicionales que nunca poden deixar de interpretarse. Temos dito aquí que o folclore e a cultura tradicional está baseada pois no amor ou na guerra, nos traballos do campo ou do mar, en calquera dos acontecementos que as xentes que nos precederon os afectaron tan profundamente que quixeron deixar de eso constancia. En Viveiro, lógicamente, Viveiro é mar, polo tanto, un deses bailes tradicionais ten que referirse ao mar. E tamén imprescindible nas mostras folclóricas é este Remos e Lanchiñas que aparece xa por obra e gracia de Vacuas da Terra.
Sin solución de continuidade, seguimos adiante. Quero facer constar a forza, o traballo da xente que fai posible que todo isto se suceda sin que haxa interrupción, sin que haxa prácticamente erros, de maneira que parece o máis natural do mundo que unha cousa se produzca así, en directo. Temos un equipo de sonido magnífico e detrás do escenario hai un equipo que leva traballando moito tempo, prácticamente todo un ano, e que sigue traballando ahora en directo para conseguir este resultado. Ven agora de novo o grupo que representa a Argentina, a Compañía Artística Sentires da cidade de Córdoba. En esta segunda parte vannos a ofrecer un programa titulado Argentinidad. É un cuadro coreográfico donde interactúan a destreza dos bailarines, o sincronización de diferentes danzas e música de autor. Este cuadro mostrase a parte do tango. É un xénero musical tradicional argentino nacido entre os inmigrantes europeos descendentes de antigos esclavos, pero tamén dos nativos da rexión do Río da Plata. Comezou a bailarse nos suburbios de Buenos Aires e hoxe caracteriza a esta cidade e a todo o país como a danza nacional da Argentina. Compañía Artística Sentires de Córdoba, Argentina.
foi a intervención do grupo que representa a Argentina. A veces temos a sensación de que os grupos gardan para a segunda parte as súas mellores representacións, pero como non podemos asegurarlo, tampouco é cousa de pararse na cuestión. Estamos na segunda parte, empezou na hora Argentina e van a continuación o grupo de folk Paramadina de Yakarta, Indonesia. Nesta segunda intervención é un baile de maracas, Bermain Maracas da isla de Papúa. Grupo Paramadina de Yakarta, Indonesia, despedíndose nesta 34ª Mostra Folclórica Internacional. Son amigas de José Miguel. Luego se escucha todo, ¿eh? Si no habláis mal de mí, no se escucha. ¿Tienes el mismo número de siempre? Traigo dos cajas, llevo dos monitores amplificados. Pero digo yo, si tienes el mismo número de siempre. Sí, 651 91 45. Mira lo que traigo. Sí, 91 48 45. Ya vas ahí, voy. Listo. Digo para estar girando por abajo. Igual me caben a mí el coche, si ya no vas tú. A ver, a que voy yo. Sí, fácil, puede ser para tener maligno, hay una de las cosas. Luego desaparece, luego vengo. Alguien está dando un círculo de ti, por ahí está puteando. Ahora viene un día.
estos probaron los temas, ¿no? Probaron bien bailar. Me hicieron caso. Continuando esta segunda parte, seguimos en contrastes entre lugares como Indonesia y agora Venezuela. Venezuela, Compañía Nacional de Venezuela, formada polas danzas Guanaguanare e o grupo musical Guazabara, vai nos ofrecer el recio Quitapesares. É unha danza rexa expresiva dos llanos centrais do centro-occidente de Venezuela, que representa a forza dos homes e das mulleres a través dos seus zapateos, a través dos seus combates en retablo, o compás da arpa e da maruca, con vestuarios alegóricos dunha imponente e literaria Doña Bárbara. El recio Quitapesares, Compañía Nacional de Venezuela, formada por danzas Guanaguanare e grupo musical Guazabara.
Nacional de Venezuela poñendo fin á súa interpretación na 34ª Mostra Folclórica Internacional de Viveiro. E agora veñen coros e danzas de ronda, compañeiros de fatigas de tantos anos de Paguas da Terra que nos honraron na primeira parte con aquela farruca recreada especialmente para Viveiro con este motivo. Nesta segunda parte van nos ofrecer La Reja de Granada, Sevillanas e Fandangos de Huelva, coros e danzas de ronda. Hola. Buenas noches. Vamos allá. La niña guapa. Toma que toma.
despedida de coros e danzas de ronda. Veñe agora a despedirse o grupo que representa a Rusia, a Compañía Estatal de OMS de Siberia, que xa antes demostraron que o calor da interpretación e o calor humano pode contrarrestar calquer tipo de frío físico. En esta segunda parte, na despedida, vannos a interpretar, a danzar o titulado A Terra Siberiana. Considérano como unha tarxeta de representación do grupo ou resumen identificativo do seu colectivo, mesmo coa aparición do oso, o seu animal totémico. Despedida da Compañía Estatal de OMS Siberia con A Terra Siberiana.
de México. Co seu mariachi. Onte no fragor da mostra, no fragor do festival, eu chamei orquesta e correxírome lóxicamente. Pero chamei orquesta no sentido máis digno ou dignificador da palabra, entendendo como unha gran orquesta un conxunto armónico que lle dá á música toda a súa dimensión. Pero eles queren ser mariachi e eu comprendo. Son un dos millores mariachis do mundo. E é que onte, ademais de mostrarnos que cada un dos seus componentes poden ser solistas de música e de voz, unha potencia de voz que xa nos gustaría a moitos poder chegar aí para saber falar, xa non digo para poder cantar. Mariachi da Universidade de Colima van a interpretar xunto co grupo de baile Jalisco. É unha das pezas que onte xa puidemos ver tamén, por iso os que onte estuvemos xa somos un pouco máis entendidos na materia. Do occidente de México, Jalisco é terra dos charros, do mariachi, do tequila. Nos seus bailes hai incidencias, influencias afro-hispánicas que mesturadas co autóctono dan unha mezcla fortísima, agresiva, de carácter zoomorfo e de carácter paisaxístico. Todo xira alrededor do amor, como casi todo, afortunadamente, nesta vida. Mariachi, grupo de baile da Universidade de Colima de México, despedíndose para quedar connosco con Jalisco. Hola, muchachos.
chorar sobre México. Agardemos que fora solo temporalmente. Imos rematar, pero pedimos que despois do remate uns minutos máis, porque vamos a proceder á entrega de agasallos aos grupos participantes. O remate, como sempre, a cargo de Vaguas da Terra, que sempre nos fai unha selección do seu máis coñecido repertorio. En este caso, é tradicional que pechemos con aires de polca, unha danza que comezou nos pazos, nos salós nobles dos pazos, pasou logo ao exterior e, digamos que Vaguas da Terra galeguizouna, viveirizouna, se se pode decir así. Vaguas da Terra, con aires de polca para rematar a 34ª Mostra Folclórica Internacional de Viveiro.
Será moi breve o que agora vai acontecer e por eso pedimos que permanezades nos vosos lugares durante uns minutos máis. Chamamos en primeiro lugar para que nos acompañe neste escenario a Mari Carmen López Gómez, Mari Carmen Chipe, medalla de ouro da cidade de Viveiro e organizadora de Pacos da Terra e desta e das anteriores e das que veñan mostras folclóricas internacionais de Viveiro. E facilitar a entrega de agasallos que farán algunhas das autoridades presentes. E imos mencionar xa estas autoridades para que suban ao escenario e nos acompañen aquí para ser testemunha de que pechamos gloriosamente, como corresponde, unha mostra como esta. Chamamos, en primeiro lugar, a Melchor Roel, alcalde, logo a Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Xunta de Galicia, a Lara Méndez, vicepresidenta primeira da Deputación Provincial de Lugo, a José Manuel Baixeiro, secretario do Parlamento, a Pablo Fernández Asensio, xefe territorial de Pesca, a Antonio Monet Piña, do Instituto Galego, director do Instituto Galego da Vivenda e Solo, a Antonio Nores, director provincial da Seguridade Social, a Jaime del Olmo, deputado no Congreso, a María José Salgueiro Cortiñas, viceconselleira de Administración e Goberno Territorial de Castela León, a Ismael Rego, deputado autonómico, a Ramón Pernas, director cultural del Corte Inglés, a Carlos Nuevo, cronista oficial da cidade de Viveiro, a Óscar Soto, magistrado, e a Rafael Maldonado, que temos a honra de que unha vez máis nos acompañe, presidente do colectivo dos festivales de España, presidente de CIOF España. Como todo, se cogió un puñadito solo. Desde el frente. Oye. Imos chamar a unha parella que represente a cada un dos grupos que actuaron esta noite. Así que, en primeiro lugar, chamamos a Compañía Artística Sentires da Argentina. Compañía Artística Sentires da Argentina. Falle entrega o alcalde da cidade de Viveiro, Melchor Roel. Representantes da Compañía Estatal de OMS Siberia. Recollen o seu agasallo de mans de Anxo Lorenzo, secretario xeral de Cultura da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria da Xunta de Galicia. Veñen a continuación os membros representantes da Compañía de Danza Folclórica Paramadina de Yakarta, Indonesia. Vai facer entrega do agasallo Lara Méndez, vicepresidenta primeira da Deputación Provincial de Lugo. Chamamos a continuación a un membro representante, dous membros representantes do conxunto de danzas Guanaguare de Venezuela.
José Manuel Balseiro, secretario do Parlamento de Galicia. Chamamos a continuación a unha parella representante do ballet da Universidade de Colima, México. Entrégallo o agasallo Rafael Maldonado, que consideramos a máxima autoridade do folclore en España por selo de todas as agrupacións de folclore que participan en CIOF. Chamamos a parella representante de coros y danzas de Ronda, Málaga, España. Vai entregar o agasallo Jaime de Olano, deputado no Congreso, representando especialmente a Viveiro. E chamamos finalmente a un grupo, a unha parella que represente a Asociación Vaguas da Terra de Viveiro, Galicia, España, organizadora desta e de tantas mostras. Entrega o agasallo María José Salgueiro Cortiñas, viveirense, viceconselleira na Xunta de Castela León. E finalmente Ramón, que é un componente de Vaguas da Terra e é directivo da Coral Polifónica Alborada de Viveiro, vai a facer entrega no nome da Coral Polifónica dun ramo de flores a Mari Carmen Chipe, responsable de todo o que aquí vimos hoxe. E agora, Viveiro, sí que imos rematar. Todo o que aquí se ve, o grupo de vaguas que está detrás, traballa todo un ano para unha actividade como esta. Leva máis de medio século facendo patria e facendo folclore en Viveiro. En tempos que se pensaba de outra maneira, cando se decía iso de por obra e gracia, pensábase en outras instancias. En este caso decimos, o que aquí ocorre é por obra e gracia. Gracia, salero, alegría, simpatía. Por obra e gracia de Vaguas da Terra de Viveiro, un grupo que encabeza desde sempre e por moitos anos Mari Carmen Chipe. Doxe nun ano estaremos aquí. Gracias a todos, hacia ese lado, gracias a todos de estes. Nora boa, Viveiro.
A ver si me da tiempo mañana, que mañana tenemos que ir.